Ola, hoxe imos explicar neste vídeo uns aspectos xerais acerca do latín que titulamos Introducción ao latín e que normalmente non temos tempo de tratar con cuidado na aula. Para explicar esta introducción ao latín fixen un esquema que vou ir seguindo e vou ir explicando. Primeiramente, empezamos cunha definición de que é o latín. O latín é unha lingua indoeuropea originaria do Latium e posteriormente lingua oficial do Imperio Romano. Hai, por tanto, nesta definición que nos di que é o latín, polo menos dous conceptos básicos que temos que entender claramente. Por unha banda, dicimos que o latín é unha lingua indoeuropea. E que son as linguas indoeuropeas? Pois as linguas indoeuropeas son ou é un conxunto de linguas antigas e modernas faladas dende a India até o occidente europeo. Así pois, podemos observar neste mapa a extensión das linguas indoeuropeas hoxe en día, aínda que aquí habería que tamén contabilizar o continente americano, onde hoxe en día as linguas maioritariamente faladas son linguas traídas de Europa, por lo tanto, linguas traídas de Europa e linguas indoeuropeas, como son o inglés, o castelán ou o portugués. Aquí vemos en distintas cores as distintas familias das que imos falar posteriormente de linguas indoeuropeas, pero vemos que a súa extensión, que a extensión deste conxunto de linguas é enorme, vai dende o occidente europeo, como dicíamos, ata a actual India. Por lo tanto, linguas como o hindi, que é unha das linguas oficiais ou a lingua mayoritaria da India, e o urdu, que é a lingua mayoritaria de Pakistán, son linguas que están relacionadas co galego, co portugués, co castelán. Ben, por lo tanto, esas son as linguas indoeuropeas, é dicir, un conxunto de linguas antigas e modernas, faladas en India até o occidente europeo. Claro, que características teñen estas linguas indoeuropeas? A primeira característica imprescindible é que todas elas derivan dunha lingua previa común chamada indoeuropeo. É dicir, as linguas indoeuropeas son todas linguas que están relacionadas entre sí por derivaren dunha lingua anterior común. De aquí, outra característica que se deduce da anterior é que se agrupan en familias. Que son familias? Evidentemente, son un conxunto de linguas que teñen un antecesor común. O modo de ver o concepto de familia ou o grupo de familias, a familia de linguas indoeuropeas onde máis fácil é ver este concepto é no caso das linguas románicas. As linguas románicas son todas aquelas linguas que derivan do latín. Pinchamos e observamos un mapa cas linguas románicas. Aquí temos un mapa onde se observan as distintas linguas románicas existentes en Europa. É dicir, todas estas linguas que observamos aquí, as que falaremos agora brevemente, son linguas que derivan do latín. Básicamente, o galego-portugués, o castelán, o catalán, o franco-provenzal, o francés oficial, o que nos coñecemos por francés, o italiano, e aquí dentro do italiano habería que distinguir, como se observa aí, distintas formas dialectais, o sardo, que é a lingua de Sardeña, e o corso, que é a lingua de Córcega. E finalmente, aquí temos, aillado do resto do conxunto de linguas románicas, o rumano ou romanés, que é a lingua falada actualmente en Romanía. Ben, todas estas linguas son linguas indoeuropeas, pero non son linguas indoeuropeas en
abstractos, senón que son linguas indoeuropeas pertencentes á familia románica, é dicir, ao conxunto de linguas que derivan do latín. Outras familias importantes son as linguas xermánicas. As linguas xermánicas subdivídense entre elas, basicamente, aquí teríamos Islandia, Noruega, Suecia e Dinamarca. As linguas correspondentes son as linguas escandinavas, digamos que teñen un antecesor común, derivado a súa vez dun antecesor común que sería un xermánico común. E despois están as linguas, o outro grande grupo de linguas xermánicas, que serían o alemán, cas súas dúas grandes divisións, alto alemán, baixo alemán, o holandés e despois o inglés. Que son as linguas xermánicas. As linguas eslavas son o conxunto de linguas que derivan dunha lingua anterior, que sería o eslavo común, e basicamente son as linguas que se falan no leste de Europa: ruso, ucraíno, polaco, checo, e despois serbo-croata, esloveno, búlgaro. Vale, son este conxunto de linguas basicamente faladas no leste de Europa. Cuidado porque nin o lituano, nin o letón, nin o estonio son linguas eslavas, vale? Son outro tipo. O estonio non é unha lingua indoeuropea, e o lituano, o letón e o lituano son o que se chaman linguas bálticas, tamén indoeuropeas, pero pertencentes a outro grupo de linguas indoeuropeas. Finalmente, seca o grupo máis curioso é o grupo de linguas indoiranias. Temos que volver a unha representación xa vista. Sería este grupo de linguas, e as linguas indoiranias divídense en dos grupos. Por unha banda, as linguas faladas na India e no Pakistán, e por outro lado, as linguas faladas no actual Irán e en Afganistán. Vale, estas serían as linguas iranias, e estas serían as linguas indias. Increíblemente, estas linguas, aínda que se falan en países moi lonxanos e de culturas moi distintas á cultura nosa occidental, son, sen embargo, linguas que están emparentadas cas nosas, é dicir, derivan dun antecesor común que a que vimos que era a lingua indoeuropea. Finalmente, outra característica común de todas as linguas indoeuropeas é que todas elas son linguas flexivas. Este é un concepto moi importante. Que significa que unha lingua é flexiva? Pois, leva a definición, que modifica normalmente a parte final da palabra para introducir unha determinada información. Ben, isto que nos parece obvio é obvio, pero o que non é obvio ou evidente é que hai moitas linguas que non utilizan este procedimento. Miremos os exemplos. Exemplo primeiro: neno, nena. Evidentemente, modificando o final da palabra, cambiamos o xénero a que facemos referencia. Se poñemos un o ao final, facemos referencia a un ser de sexo masculino. Se poñemos unha ao final, facemos referencia a un ser de sexo femenino. Exemplo 2: ando, andamos. Ando, na palabra ando, que é un verbo, o ao final significa, entre outras cousas, que esa acción é desenvolvida por unha persoa, que son eu, a primeira persoa. En cambio, se dicimos andamos, se poñemos a desinencia mos, esa mesma acción, a de andar, estamos a dicir que é desenvolvida por eu e máis un conxunto de xente, que formamos un conxunto ou unha unidade. Ben, isto é o que é unha lingua flexiva, unha lingua que introduce información modificando o final da palabra. Isto que nos parece evidente porque o galego é unha lingua flexiva, igual co castelán, igual co inglés, pois non é tan evidente cando traballamos con
linguas que non son flexivas. Todas as linguas indoeuropeas son linguas flexivas. Isto levanos a outro aspecto importante das linguas flexivas e que veremos máis adiante, que son as categorías gramaticais. Que é unha categoría gramatical? Pois é moi simple. Cada un dos tipos de información que unha lingua introduce mediante a flexión. Claro, isto parece complicado. Non o é cando vemos os exemplos. Exemplos. O galego no substantivo presenta dúas categorías gramaticais. Cales son? O xénero e o número. Nos, se collemos un substantivo galego, como por exemplo neno, nena, vemos que podemos cambiar mediante unha alteración no final da palabra o xénero, pero tamén podemos cambiar o número. Neno fai referencia a un, se engadimos un S fai referencia a unha pluralidade, a un conxunto. Esas son as dúas posibilidades que temos en galego cando traballamos con substantivos. Podemos modificar o xénero e podemos modificar o número. Habería que ver o tipo de substantivo e outras cousas, pero en principio son os dous parámetros cos que xogamos. E para modificarmos o xénero e o número facemos modificacións no final da palabra. Iso é unha lingua flexiva, o característico dunha lingua flexiva. No caso do galego, insisto, no substantivo somente podemos cambiar o xénero e o número. O latín, en cambio, no substantivo presenta tres categorías gramaticais, que son o xénero, o número, pero hai unha terceira categoría gramatical que non existe en galego e que trataremos con moito cuidado, que é o caso, e que non é o momento de explicarmos que é. Isto é importante. Non todas as linguas presentan as mesmas categorías gramaticais. Insisto, o galego, no substantivo, ten dúas categorías gramaticais, o xénero e o número. O latín, en cambio, ten tres, xénero, número e caso. Sen embargo, ambas as dúas linguas, tanto o galego como o latín, son linguas flexivas. Por qué? Porque introducen modificacións ao final das palabras e esas modificacións afectan ao significado da palabra, introducindo unha información determinada, o xénero, o número, o caso, que veremos que é máis adiante. Volvemos á parte de atrás do esquema. Volvemos á definición de que era o latín e dicíamos que era unha lingua indoeuropea. Agora xa sabemos o que é unha lingua indoeuropea, xa sabemos cales son as características das linguas indoeuropeas. Rapidamente, todas derivan dun antecesor común, están agrupadas en familias e todas elas son linguas flexivas. Pero hai outro aspecto importante do concepto de latín. O segundo concepto importante dentro da definición do que é o latín é que o latín é a lingua do Latium. Que é o Latium? O Latium é, e procedo a ler a definición, unha chaira costeira da Italia central, que forma unha rexión natural limitada ao oeste polo mar Tirreno, ao norte polo río Tíber, ao leste polos Apeninos e ao sur polo río Liris. Non, o mellor que podemos facer é ver un mapa do Latium para que vexamos precisamente estas fronteiras naturais. Dicíamos que ao oeste temos o mar Tirreno. Vale, aquí está o mar Tirreno. O norte está limitado polo río Tíber. Esta liña azul é o río Tíber. O leste está limitado por estas montañas, que é unha cadea montañosa que percorre Italia de norte a sur, que se chaman os Apeninos. E finalmente, contra o sur, está limitado por este río, este curso fluvial, que é o río Liris.
vale? O río Liris. Ben, esta é a ubicación do Lacio, evidentemente unha chaira na parte central de Italia, unha chaira costeira, que iso sí ten unhas pequenas elevacións, unhas pequenas cadeas montañosas. Aquí están os montes albanos, etc., pero basicamente unha chaira costeira. Como se incardina o Latium dentro de Italia? Pois para iso vemos precisamente un mapa da Italia moderna e ampliamos e observamos claramente. Aquí teríamos o río Tíber, este é o río Liris, e aquí temos o que sería o Lacio. Esta zona de aquí sería o Lacio. Por lo tanto, evidentemente, aquí sei que temos unha visión un pouco pequena, vemos claramente como o Lacio non é máis que unha chaira costeira pequena, realmente pequena, na zona central de Italia. E algo que veremos que é moi importante é que Roma está xustamente ao norte, e xustamente no límite, na fronteira entre o Lacio e outra rexión de Italia distinta que veremos no seu momento. Así pois, desta maneira rematamos esta introdución ao latín que nos levou a ver, por unha banda, que o latín dende o punto de vista lingüístico, remítome á parte anterior do vídeo, e finalmente que é o latín dende o punto de vista xeográfico. O latín non é máis que a lingua do Latium, e o Latium non é máis que unha pequena rexión da Italia central, unha pequena chaira costeira, en principio, como vimos no mapa, bastante